Desde aquí, a casa natal de Díaz Castro, situada na parroquia guitiricense dos Vilares, partirá a Ruta da Pedra. Partimos dun lugar que vedes que hai pedra por todas partes, hai unha pena moi bonita aí atrás, e vamos a pasar por zonas donde hai pedras con características especiales e ademais pedras históricas como onde está o petroglipo da Agro das Calzadas. Recuperaranse e sinalizaranse 6 kilómetros de bellos caminos ata a parroquia de Buriz, por lugares como este que serviron de inspiración ao poeta para escribir Nimbos, a súa única obra pero moi influinte para a cultura galega. É unha ruta que Díaz Castro facía por corredoiras cando iba a escola a Buriz. Nela deixarase tamén a pegada de artesáns da zona. Para nós é moi importante que se dé a conocer e que a nosa obra vea un pouco ligada a esta ruta. A deputada provincial de Deseño e Artesanía explicou a asociacións e veciños esta homenaxe ao poeta chairego no ano que se lle dedica ás letras galegas e que conseguirá unir históricamente a dúas parroquias, como el desexaría. Con meu avó, con meus pais, incluso si teñen coñecemento da súa vida, da súa obra e sobre todo como era ele. Ao final era unha persoa que intentaba unir e ao final estamos conseguindo. Unha iniciativa provincial que vai máis aló do cultural. Esta é unha zona eminentemente agrícola e gandeira, co cal todas as parcelas que hasta ahora non tiñan valor por non ter acceso vía camiño, e agora si o van a ter. A Deputación investirá 12.000 euros no acondicionamento da ruta para facela oficial. O que se pretende é que sea unha ruta homologada, porque se non é homologada quedaría aí feita, quedarían os camiños, pero abandonaríase e non tería fácil promoción. Os traballos iniciaránse en canto se obteña a autorización do Concello de Guitiriz, polo que prevese que para o verán a ruta este perfectamente aberta ao visitante.